Bueno, para non perder tempo nos intercambios, vou intentar ser moi rápido. Como estades vendo aí o logo da Terra, e casi todos que estades aquí seguro que sodes coñecedores, o logo ten o seu pensamento tamén. Para os que saibades o que é unha rabela dun arado romano, pois aí a tedes. Significa o contacto entre a man do home directo coa terra. E a terra do verbo aterrizar tamén, non? Bueno, quixera facer unha presentación un pouco distinta, intentando ser moi innovador, e quixera sorprender. Espero que os sorprenda positivamente. Se é negativamente, pois o sinto, está feito co corazón. Podía falar aquí un montón de cousas do profesor Sineiro como profesional e como docente, pero teño unha foto aquí que foi feita ademais na miña parroquia en Tresliste. E, bueno, aquí presento ao profesor Sineiro no ano 1989, cando tiña responsabilidades políticas. Bueno, pois agora, sí, todos políticos de alto nivel se acercan perfectamente ao medio rural, pero naquele momento ver un conselleiro ao lado das vacas, pois a min sempre tiven a sorte de ter esta foto na casa. E, bueno, hoxe acordouse e me dixen, vamos a poñer. Espero que lle gustara, é a miña presentación. Bueno, mentras colocan, moi boas tardes a todos, autoridades, director da escola, compañeiros da escola, amigas e amigos, Ana, Mar, Bernardo e Iván, compañeiros de Economía Agraria. Moitas gracias por invitar a un xubilado activo a reflexionar sobre a situación da agricultura galega e, sobre todo, sobre as perspectivas da agricultura galega, mirando en especial os máis novos. Con eso, tratei de facer unhas breves reflexións sobre a situación actual e evolución reciente da agricultura galega, quedándome no máis fundamental, e despois tratei de progresar algo máis no que considero son tres retos importantes para mellorar a situación da nosa agricultura e deses xóvenes que se queren incorporar ao campo, que son os usos e ordenación das terras, o desenvolvemento e diversificación da industria agroalimentaria e a redución dos desequilibrios no reparto de valor da cadea para que os produtores non queden ca menor parte do pastel. En primeiro lugar, inda que só sea unha reivindicación que convén decir, porque parece que a agricultura nas economías e na sociedade moderna cada vez ten menos peso, decir que o conxunto das actividades da agricultura, da silvicultura e das industrias de transformación, tanto en valor engadido como en emprego, aínda achegan hoxe unha parte importante da nosa economía, ao redor de un 7,5% en valor xenerado e perto do 8% no emprego. Estas parece que poden ser cifras algo pequenas, pero hai que ter en conta que son cifras considerablemente máis elevadas dos que se consideran moitas veces os sectores punteiros de economía galega. O sector do automóbil aporta o 2,5% do valor xerado e o textil, unha actividade que xenera moito emprego, só aporta de redor do 1,5%. Polo tanto, precisamente un dos aspectos importantes é mellorar o aprecio dos que traballan na agricultura e nas industrias derivadas. Debemos decir que aínda hoxe, a pesar dos cambios, a agricultura e as actividades derivadas de transformación dos seus produtos constituyen un elemento fundamental e básico, ademais tamén dos seus efectos territoriales no conxunto da economía e da sociedade galega. A evolución reciente da economía e da agricultura galega a tratei de sintetizar en estes dous cuadros, donde por unha parte, en términos económicos, de valor xenerado e de ocupados, aparecen no primeiro cuadro, e no segundo cuadro precisamente aparece o que son esas casas de labranzas de que nos fala Marcos, pero que eu, en términos estadísticos, ainda teño que seguir defendendo o valor das explotacións.
E o que temos aí é que precisamente en valor xerado o conxunto das actividades da agricultura, da silvicultura e das industrias derivadas siguen aportando hoxe o 7,5% a economía galega e o 8% do emprego, e que tamén nos últimos anos, nestes 16 anos que temos datos estadísticos deste século, as actividades da agricultura e das industrias de transformación dos produtos agrarios seguiron crecendo a unha taxa anual que é equiparable á taxa de crecemento do conxunto da economía galega. Esa é a parte positiva, e a parte negativa pois é precisamente a continuación das historias das décadas pasadas en que se sigue perdendo emprego na produción e inda que se aumenta lixeiramente no conxunto das industrias de transformación. Ben é verdad que ese tamén foi un período de crisis económica que levou tamén a unha reducción do emprego no conxunto da nosa economía. E precisamente as unidades productivas, as casas de labranza de marcos, as explotacións que eu seguirei denominando desde o punto de vista académico así, sufriron tamén unha reducción importante. Na información de máis detalle que temos do último censo agrario e da enquisa de estruturas, en eses últimos 17 anos que van desde o ano 99 hasta o ano 16, perdeuse o derredor de casi un tercio das explotacións e tamén importante, perdeuse terra. Que quere decir? Que a terra que tiñan as explotacións que abandonaron, en vez de ser transferidas a outras explotacións para aumentar o seu tamaño, foi po abandono ou foi po un problema grave que temos en boa parte de Galicia, que é a forestación das terras agrarias. Entón, un problema que temos con esa falta de transferencia de terras é que as nosas explotacións que podían haber aumentado non só das 6 hectáreas ás 9 quedáronse solo nas 8 porque precisamente houbo esa fuga de terras. Ese é un dos problemas e dos retos que temos pendiente. Podemos estar conformes cos avances que houbo na nosa agricultura e nas industrias de transformación? Desde o punto de vista económico, podemos decir que debíamos de estar moderadamente satisfeitos. A nivel dos produtos da madeira e das industrias derivadas, a nosa produción excede as propias necesidades de consumo e temos un excedente dun 22%. Pero, en cambio, na produción agraria, na produción de alimentos elaborados polas industrias alimentarias, contrariamente ao que se pode pensar con carácter xeral, somos incapaces de cubrir as nosas necesidades alimentarias. De feito, ao conxunto e o valor económico do conxunto dos bienes producidos pola agricultura e as industrias agroalimentarias solo cubren un 90% do noso consumo. De aí que solamente en produtos gandeiros, é dicir, en carne, en ganado que vendemos para outras comunidades autónomas ou en produtos lácteos, temos un excedente en positivo e temos déficits importantes, temos un mercado propio que non cubrimos en produciones básicas como os cereales, como horta e flor, e como horta e froitas e bebidas. E, sobre todo, o que vemos aí é tamén unha das cousas en que insistiremos agora, na debilidade da nosa industria, que tamén se podía ver nunha diapositiva anterior. Nos países desenvolvidos, o valor xenerado e incluso o emprego que existe a nivel industrial equivale ao volumen de emprego que existe a nivel da produción agraria. É un elemento fundamental para a defensa da agricultura. Temos que ter unha boa industria que transforme e leve eses produtos cara ao mercado. Un problema que temos na nosa agricultura, donde non explotamos todo o que podíamos, é a baixa diversificación que temos na agricultura respecto ao noso potencial productivo. É verdade que temos unhas producións gandeiras relativamente desenvolvidas, pero en cambio temos unha débil participación das producións agrícolas, e nós temos territorio e clima que nos podía permitir ter unha agricultura máis diversificada. Precisamente por iso o comparo con dous países que poden ser referencia do desenvolvemento agrario na Europa, tanto Francia, que ten unhas condiciones en conxunto relativamente próximas ás de Galicia, é dicir, ten tamén unha parte seca mediterránea, como nós tamén temos unha parte seca na provincia de Ourense,
teñen tamén zonas de montaña, teñen zonas productivas como temos nós. E ali a ganadería é importante, pero o 60% do valor da súa produción se produce en produtos agrícolas. E mesmo no caso de Holanda, que é unha potencia importante na ganadería, pois resulta que ten ao derredor tamén de cerca de un 45% que son de produtos agrícolas. Holanda é importante na ganadería, pero Holanda tamén é importante na produción hortícola. E en supermercados de Lugo, alguén que mire con cuidado as etiquetas, pois pode ver en algunha das grandes cadenas de distribución tomate que vende Holanda e que se consume aquí en pleno verán. E, polo tanto, temos que decir que este é un dos retos. E por que non diversificamos máis? Pois, precisamente, eu poño aí nesa última fila que factores limitantes son as terras, de novo as terras, o tamaño das parcelas e tamén o desenvolvemento do mercado e cecais tamén unha divulgación técnica máis amplia. Limitacións na transformación industrial. A industria ten unha función básica polos seus efectos de arrastre sobre a produción agraria e, ademais, por elaborar alimentos que se adapten ás novas necesidades de consumo. E nós, desgraciadamente, en Galicia temos limitación na nosa capacidade de transformación da produción. A industria só aporta un 56% do que aporta a produción agraria, cando decíamos que nos países desenvolvidos o que aporta a industria é equivalente ao que se aporta na produción primaria. Cales son os factores limitantes dese limitado desenvolvemento da industria agroalimentaria e da madeira? A baixa participación de capital galego e a propia baixa participación do cooperativismo e da iniciativa dos nosos agricultores. Citarei no máis adiante, nunha produción básica como é o leite, de cada 100 litros que se producen en Galicia, 45 marchan de Galicia sin transformar, e do que se transforma aquí, escasamente o 30% se transforma en industrias que teñen capital e dirección galega. Especialmente notable era o que decía das producións de leite e de carnes, donde se pode ver que, aportando Galicia o 38% da produción de leite de España, as nosas industrias lácteas aportan só un 8%, por esa transformación parcial e porque boa parte do procesado aquí é en marcas de distribución e en produtos de menor valor engadido, e o mismo ocurre nas carnes, tendo unha participación do 6%, a nosa participación nas industrias cárnicas cae algo por debaixo do 4%. E en esta situación de evolución e de desenvolvemento da agricultura, un último factor que me interesaba destacar son as elevadas diferencias territoriales que existen. Temos unha concentración da nosa produción fundamentalmente nunha cuarta parte do noso territorio, e boa parte das áreas próximas ás zonas urbanas, falo de redor de Santiago, de Coruña, das zonas urbanas donde noutros países se creou unha horticultura intensiva por ese mellor acceso ao mercado, aquí estamos fundamentalmente con zonas de abandono agrario. Tamén hai abandono agrario importante na maior parte do interior das provincias de Pontevedra e de Ourense e, sobre todo, na comarca de Ourense. E os efectos deste abandono son uns efectos negativos para o territorio desas zonas rurales, para esa sociedade rural onde a agricultura non ten o peso que debería de ter, e tamén teñen un problema e un efecto ambiental na vulnerabilidade desas terras aos incendios. Precisamente, sobre os datos municipales do último censo agrario, tratei de expoñer esas diferencias, e mentras no que consideramos rural activo, que é boa parte do centro de Lugo, da Terra Chá, do interior de Coruña e do nordeste da comarca do Deza en Pontevedra, donde aí aínda se manteñen, despois do descenso que houve nas explotacións, en o derredor de 4 explotacións por cada kilómetro cuadrado, e donde casi o 40% dese territorio está en cultivos e en pastos, temos, polo contrario, o que é o rural abandonado, fundamentalmente da montaña de Ourense, pero tamén de boas partes do interior de Ourense, non sendo na comarca da Limia, donde na montaña de Ourense solo se mantén unha explotación por cada kilómetro cuadrado. É un desierto agrario, é un desierto rural,
porque a población tamén é escasa, porque menos do 10% do territorio está dedicado a cultivos e pastos e en gran medida está abandonado, e porque ademais son maioría as pequenas explotacións. Con limitacións do tempo paso por enriba deste cuadro, pero eu penso que é un cuadro que debera de levar a unha fonda reflexión. E precisamente a plasmación territorial desta situación a temos nun estudio que se fixo por dous compañeiros desta escola, por Corbelle e por Crecente, donde precisamente trataron de mapear a nivel de parroquia cal é a situación, pois precisamente das zonas do rural máis activo, que é ese que está en gris, desde a zona de Mazaricos, o interior de Coruña, que ven cara ao centro de Lugo, e que está tamén na comarca do Deza, e as zonas de abandono importante que existen en boa parte do interior do Ourense, pero que tamén existe, por exemplo, en toda a zona costeira que vai no norte de Ferrol, zonas de alta productividade agraria, con un clima favorable e onde existen abandonos importantes. Polo tanto, podíamos dicir, como resumen desta situación de evolución reciente e situación actual da agricultura galega, nos aspectos positivos e tamén os que son as nosas limitacións e os nosos retos. Nas últimas décadas, houbo avances importantes na agricultura e na economía rurales, pero quedan tamén uns asuntos pendientes que compre afrontar. Avances en positivo e avances importantes no crecemento das producións gandeiras e da madeira, na recuperación que tivemos nos nosos viños tradicionales, no desenvolvemento de algunhas industrias agroalimentarias e da madeira, e tamén un elemento importante na millora do equipamento productivo das explotacións e das condicións desas casas tradicionales de labranzas que non teñen punto de comparación que a da situación que había hai 5 ou 6 décadas. Pero temos limitacións que temos que superar. No crecimiento da renta, que é inferior, que foi inferior ao acadado polo conxunto da agricultura española e por outras agriculturas europeas, no desenvolvemento da agricultura, que está por debaixo do volumen das nosas producións, na forte reducción no número das explotacións e no aumento de tamaño das que aínda permanecen activas, que limita a súa viabilidade, necesitamos máis terras, na elevada perda de poboación rural e de falta de desenvolvemento de outras actividades complementarias á agricultura que deberan reforzar a economía rural. E por iso vou os que considero eses tres retos pendientes sobre os usos e as ordenacións da terra. E por iso comenzo por situar a comparación entre o uso das terras en Galicia con respecto a España e Francia. En todos os casos, pos que estean interesados, están as fontes de información, que neste caso son as estadísticas de cubrición da terra de Eurostat. E mentras que en Galicia escasamente o 30% das terras están dedicadas a cultivos e pradeiras, hai unha parte importante dedicada a arbolado máis ou menos denso, plantacións regulares e espontáneas. Existe ese 21% que se pode decir que son terras con pouco uso, que podían servir precisamente para a ampliación da superficie de cultivo. En España temos un 42% de terras en cultivo e pastos, e en Francia se chega a un 60%. Non pode haber unha agricultura potente se non temos unha base territorial ben asentada. E por que temos esta situación dunha distribución das terras moi por debaixo da súa capacidade de uso? Cales son os factores que limitan esta situación? Un é a propiedade, outro importante é a falta de medidas de ordenación territorial e de estímulos precisamente para a movilización productiva, cando explotacións que abandonan se poda transferir a terra ás explotacións activas. E precisamente unha primeira cousa, se decía, nós non estamos nas zonas máis productivas do mundo, pero temos moita máis terra que podíamos cultivar que a que cultivamos. De feito, se escasamente era un 30% as terras que estaban en cultivo e pastos, desde o punto de vista da capacidade de uso desas terras, e este é un traballo antigo de Díaz Fierros, prácticamente a mitade das terras podían ser dedicadas a cultivo continuado, anual ou de cultivo ocasional, como podían ser para os pastos. E
En cambio, a situación que temos é que as terras que utilizan as explotacións activas, ben as máis profesionales ou as máis pequenas, que en moitos casos son hortos familiares, escasamente chega a un 30%. E precisamente temos terras de non agricultores, onde non houve mobilidade. A maior parte de nós procede ou somos a primeira xeración das cidades, e cada un ou outro, en moitas familias, se teñen terras que se utilizan malamente, e que a cuestión máis fácil, en falta de outras alternativas, é precisamente a forestación, cando ás veces podían servir sobre todo para ampliar a base productiva de terras, de explotacións que necesitan máis terras, como a Agua de Mallo, para poder subsistir cara ao futuro. O segundo reto pendiente que tiña intención de revisar, e xe o penúltimo, e vou rematando, é o de desenvolvemento e diversificación da industria agroalimentaria. E vai en dous puntos. A millora da capacidade, necesitamos máis volumen, máis capacidade de transformación, pero necesitamos tamén sacarlle máis valor aos produtos que elaboramos por medio das innovacións tecnolóxicas e da diversificación para adaptarse aos cambios e ás novas tendencias de consumo ante un consumo cada vez máis exigente e máis complexo. E uns exemplos. Un problema son as limitacións nas industrias lácteas, xa o avancei antes, donde a capacidade de procesado é moi inferior á da nosa produción, esa fuga do 45% do leite que é transformado fora de Galicia e desa elevada dependencia no leite envasado que absorbe o 85% do procesado en Galicia, que en gran parte resulta en marcas de distribución e que ten como consecuencia unha baixa xeración de valor, e tamén é unha das causas do menor precio que reciben os gandeiros en Galicia respecto de outras zonas. E temos ao lado de ese exemplo que podíamos decir en negativo que temos que superar, a vía dese camiño, un exemplo en positivo, o papel que xogou a industria do viño, as adegas, na recuperación do viñedo tradicional e na millora dos viños e na millor potenciación deses viños no mercado. E o último reto pendiente, e podía afondar máis, pero pola limitación do tempo pretendín concentrarme en estes tres, é un elemento importante cara ao futuro, que é a redución dos desequilibrios no reparto do valor na cadea alimentaria. Hai estudios que nos mostran que de cada 100 euros que se xeneran de valor nos alimentos que consumimos, escasamente participan en ese reparto, menos do 25% é o que participan os produtores, e o resto é o marxen que leva, sobre todo, as grandes empresas de distribución alimentaria e industria. É algo que preocupa, nos debe de preocupar a nós, pero que preocupa no conxunto da Unión Europea, e de feito, nas últimas reformas que houbo da política agraria común, se introduxeron, sobre todo, medidas no sector lácteo, as denominadas do paquete lácteo, para conseguir un maior reequilibrio desa situación no reparto de valor. A importancia que ten isto é que nas últimas décadas, tal como foi evolucionando o consumo, cada vez tiveron un papel máis importante o formato do autoservicio, que permitiu a constitución de grandes grupos de distribución de un tamaño, dunha dimensión económica moi superior ás das principales industrias alimentarias. De tal modo que estes grandes grupos de distribución teñen un elevado poder de mercado. Poder de mercado é precisamente o excedente que teñen de poder de negociación respecto dunha situación máis competitiva e equilibrada, e que captan, por ese modo, un maior valor dos produtos que venden e que, ademais, impoñen condicións de negociación tanto ás industrias e aos produtores. Este nivel de concentración é elevado en todos os países. No caso concreto de España, hai que darse conta que de cada 100 euros que os consumidores gastamos en alimentos, prácticamente 2/3 partes os gastamos en formatos de autoservicio. E en isto que lle chamamos a distribución moderna, tres grupos nada máis, Mercadona, Carrefour e Día, controlan o 45% dese gasto alimentario. E
En estas cadenas de distribución se excluyen en gran medida as pequenas industrias, queren poucos proveedores que lle sirvan a maior parte dos produtos e, por suposto, excluyen a maior parte dos produtores, fan pequenas excepcións, como, por exemplo, ca sección ecolóxica, donde lles interesa, precisamente para atraer servicio, dar cabida aos pequenos produtores. E, polo tanto, esta é unha situación difícil de compensar polos novos canales de ventas directas, canales cortos, rentas, redes sociales ou ventas en online que poden ter pequenos produtores. E os efectos que houbo destas novas medidas de reequilibrio, desgraciadamente, foron moi limitados, tanto nas medidas dos contratos como, sobre todo, de constitución de produtores para poder negociar en algo de condiciones de maior igualdad entre produtores que se asocian para negociar en común e a industria de distribución alimentaria. O alcance ten sido moi limitado, tamén pola presión á contra dos propios servicios de defensa da competencia, que é un organismo administrativo, non é judicial, e aí en ese sentido eu entendo que as administracións tiveron un papel pouco activo e se plegaron ás presións dos servicios de defensa da competencia, un servicio de defensa da competencia que en España se caracteriza por perder a maior parte dos recursos que pon, tanto ca industrias de telecomunicación como o mesmo coas industrias lácteas. Hai interés en este maior reparto de valor, porque senón estrangula, e eu penso que temos que mirar a iniciativas a novas iniciativas que se están dando, por exemplo, no caso de Gran Bretaña, que tiven ocasión de conocer nos últimos meses, donde se empezaron a formar acordos entre os propios produtores e a distribución, donde o precio se basa no coste de produción. E tamén temos unha iniciativa de interés que sería importante, de alguna maneira, transferir a España na nova Lei Xeral de Alimentación de Francia, donde precisamente tamén se vai a ter en conta o coste de produción como unha maneira de formación do precio. Non formar precio desde arriba do que pon a distribución e repartir cara abaixo, senón formar o precio a partir do coste de produción e irlle subindo os márxenes cara arriba. O papel dos consumidores pode tamén ter un elemento central. Hai algún presidente dunha gran distribución alimentaria que dice que o patrón é o consumidor. Non, o patrón é el. É precisamente o que deben de ser os patrones son os consumidores. En ese sentido, en Francia hai unha iniciativa importante donde o produtor de leite é un patrón e xa está vendendo alrededor de 100 millóns de litros de leite. Moitas gracias. Eu o único que quixen foi, desde un observador ou dun profesional que estivo durante casi 5 décadas traballando na agricultura, tratar de facer unhas reflexións que espero que sirvan, pois precisamente para aumentar o interés sobre o rural e sobre o campo, porque eu, a pesar da miña idade e a pesar tamén de que as expectativas que eu pensaba que se podían cumplir cando soñábamos a agricultura de dentro de 40 ou 50 anos despois, cando eu era mozo, comenzos dos 70, desgraciadamente non se cumpliron en unha parte importante. Eu sigo confiando no futuro do rural e animo aos estudiantes desta escola que se integren na medida do posible en proxectos que sirvan para facer máis vivo e máis habitable o rural. Moitas gracias.